A regata de piragüismo Princesa de Asturias volverá un ano máis á ría de Pontevedra. Os concellos de Poio, Pontevedra e Sanxenxo acollen esta cita que será puntuable para a Liga Galega. Dende a organización animan ao público a asistir para poder ver en primeira persoa esta competición. Animar o público a que se sitúe no recorrido como en todas as edicións anteriores. Xa saben, xa conocen os puntos máis atractivamente visuales, como a Praia de Silgar, Punta Festiñanzo, Raxó, a Praia das Canteiras en Combarro, máis o Porto de Combarro, o Porto de Lourido e xa a Ponte do Burgo. A participación na edición deste ano mantén as cifras do ano pasado, aínda que, tal e como sinalou o presidente da Federación Galega de Piragüismo, Alfredo Bea, moitos padexeiros galegos atópanse en fase de preparación para esta temporada. Cidade máis de 60 padexeiros que hoxe mesmo están adestrando tanto para a pista como para a maratón, que estarán nun campeonato do mundo, é dicir, que 60 deportistas galegos de piragüismo van estar non en unha regata internacional, non en un evento internacional, sino nun campeonato do mundo, xa di o traballo grandísimo que se fai do piragüismo galego. O alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, sinalou na súa intervención a importancia de que a proba retome o carácter internacional e tamén a importancia de ofrecer un programa lúdico en torno ao evento. Querido presidente da Federación Galega, Sanxenxo vai a facer todo o posible para apoiarvos para que po ano que ven esta proba volva a ser internacional. Tú me decías fai un momento que sí que é posible, que hai que meterla no calendario, pois si tendes que loitar, e creo que ningún concello dos que estamos aquí, nin a deputación, non vai a apoiar ese asunto. Vamos todos a estar aí apoiándonos nese tema. Por lo tanto, hai que conseguirlo po ano que ven. Os eventos deportivos non é solamente o deporte en sí o día da proba. Eu creo que hai que facer algo o día anterior ou dous días antes, ou que se hai que darlle aquí. Coincide sempre a salida coas festas de San Roque en Porto Novo, porque a proba, recordemos que é o próximo mércores ás 11:30 a saída daqui de Porto Novo. Eu creo que já hai que dar os días previos, un día ou dous antes, hai que facer algo de festa, algo lúdico máis que acompaña que aproveite. A día de hoxe xa inscritas máis de 300 embarcacións, espérase que de cara ao mércores haxa algunha máis. Con Barro e Porto Novo serán as saídas, que serán simultáneas ás 11:30 da mañá, e a entrega de premios terá lugar na Ponte do Burgo, en Pontevedra.